Ai, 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 como custa despiertar agora pola mañán. Dios mío, teño os osos entumecidos con tanta choiva. Pero iso non quita que o próximo domingo, día 11 de novembro, vayamos todos ao Sendeiro da Fraga de Moaña. Un sitio precioso, un dos millores lugares onde veremos o outono. O outono na nosa ría de Vigo, un entorno natural fascinante. E agora que choveu tanto, máis auga verá no río e máis baixará polas fervenzas. Será unha data, vamos, macanuda. E o millor de todo, o finalizar, unha tasiña de viño tinto, tapiña de orella, castañas e chourizos na festa de San Martiño, home, claro, é o día 11 de novembro, 11 do 11. Non vos lo podedes perder. Vide o próximo domingo 11 de novembro o Sendeiro da Fraga de Moaña. Agardo-vos. Vou botar outra cestiña que non podo máis.